sempre, é pracenteiro e, como non de agradecer, contar novamente neste espacio da Sociedade Liceo de Noia co amigo, artista e representante destacado da arte barbanzá José Luís Beiras Manteiga. Beiras é un artista multidisciplinar, de longa traxectoria, e a súa capacidade creativa abrangue múltiples e variadas disciplinas que contribúen a engrandecer o espírito universal deste polifacético e xenuíno creador. Luís Beiras disfruta do momento vital, nese amor apaixoado pola cor e a luz, nun intento de perfilar as masas e os volúmenes que se despregan sobre o lenzo en toda a súa plenitude. Así, en un das telas con pigmentos brillantes, evolucionando cara a unha construción máis sintética e a un emprego cada vez máis profuso de superficies de cor. O que sí quero chamar a atención sobre o título da exposición, ese corpo se cor, ¿no? Esa O que se repite como unha literación, como unha repetición, como esa O que aparece nos poemas ás veces, non? Nos poemas de Novoneira, e que é unha O tamén de sorpresa igual ante toda esa cor e sorpresa ante todos os corpos. Pero tamén quería recordar que en corpos e cor hai unha sílaba que se repite, que é cor, que aparece en corpos e que volve a aparecer en cor, non? E é como si realmente eses corpos que quedan nus, que perden a roupa e nesa roupa de colores, esa roupa ao caer esténdese por todo o lenzo, ocupa as telas, as tapicerías, ocupa as paredes, as cortinas, ocupa todo, ás veces incluso ocupa a natureza, non? Agradeceré tamén ao Liceo as facilidades que sempre dá para esta mostra. O Liceo, que é un referente hoxe mismo, dixen na radio, que sou eu polo menos nesta zona, un referente para a cultura e o arte en Galicia, polo menos, como sociedade. Gracias a todos por asistir, a Alfonso e a Pepe por seguir coordinando e facer esta labor tan completa que están facendo de seleccionar artistas, de facer que esta sala de exposicións que siga estando viva, como está viva a Sociedade Liceo. Vichedes que había música, pero é que claro, mentre aquí se fai unha inauguración, unha exposición, abaixo están con outra actividade, arriba con outra. Bueno, pois isto é sinal de que o Liceo sigue vivo, de que sigue sendo, e esperemos que sea por moitos anos, como dixo Xosé Luís, un referente tanto na comarca como en toda Galicia. E nada, gracias a todos e sobre todo a Luís por expoñer aquí.